porta da escola e a campana resoaba co seu eco sobre o bar. Ollei arredor e o soño lento, agardando o espertar do pobo meu. Matinaba collido a esperanza que a escola ninguén hoxe fallara, e o camiño tan longo que quedaba puidera non facer todos os nenos, pero o soño foi un sono e eu non estaba ali. Pero o soño foi un sono e eu non estaba ali. Atopábame envolto en brancas sábanas, como un neno xogando con ser héroe. Pero soño, iso soñaba, a realidade estaba fora da miña mente. Pero o soño foi un sono e eu non estaba ali. Pero o soño foi un sono e eu non estaba ali. Que soño me atopaba ante eles, ante seus ollos pedindo tantas cousas, e que pouco lles podía dar o mestre. Somente só ensino do outro mundo que está fora. Os meus oídos un murmullo me chegaba. Tivo mestre, non deixes o empeño, porque teu premio será estar con eles. A súa vida xa por todos os tempos. Pero o soño foi un sono e eu non estaba ali. Pero o soño foi un sono e eu non estaba ali. Atopábame envolto en brancas sábanas, como un neno xogando con ser héroe. Pero o soño, iso soñaba, a realidade estaba fora da miña mente. Pero o soño foi un sono e eu non estaba ali. Pero o soño foi un sono e eu non estaba ali. Imos dar comenzo esta conferencia que está dentro das 18 xornadas de información sociosanitaria de Outes e as terceiras xornadas do Programa Universitario de Maiores en Outes do cuarto ciclo da USC. Como sempre, e antes de comenzar todas estas charlas, agradecer ao Concello de Outes, ao Centro Social, ao Centro de Saúde,
a Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría, a USC, a Universidade de Compostela, a Adis Bismur, Asociación de Discapacitados da Bisbarra de Muros, a Asociación Cultural Terra de Outes e a Xerencia de Xestión Integrada de Santiago. Como sabedes, todas as conferencias son grabadas e todas as conferencias se poden ver na revista de Terra de Outes que eu traigo aquí. Este é o número 62, corresponde a abril-suño de 2023. Para facer a introdución a esta charla, que se titula Enfermedades da pel máis prevalentes, como previlas e tratamentos actuais, contamos con Emilio del Río de la Torre, dermatólogo, que, antes de leer algo que él dixo, que me gusta, o leí varias veces e quería comentarlo con vos para facer a súa presentación. Decir que eu levei unha alegría cando vin a Emilio tan contento de haber invitado a esta conferencia. Non vamos a falar do seu currículum a nivel de investigación, de profesión, etc., porque todo eso se é coñecido, como showman na televisión de Galicia tamén é coñecido, e o que sí quería algo que son palabras del. En este número, no número 62 de Terra de Outes, como vos digo, se lle fixo a entrevista a Emilio. Nesta entrevista, a verdade é que eu a Emilio non o coñecía, o coñezo de informes dele, informes meus, pero non o coñecía a nivel persoal, nunca coincidíramos en ninguna actividade, e se coincidimos, non tuvemos, eu polo menos, a sorte de poder falar con él, como tuve agora en esta época para presentar esta charla de hoxe. Nos dixeron en Terra de Outes, e a mí personalmente, que eu como era médico, a ver se lle podía facer eu as preguntas que lle íbamos a preguntar a unha persoa que eu só coñecía a nivel profesional, non tiña ni idea, ani sabía que era daqui, pero non controlaba o que controlo agora, dende logo. Nesa entrevista, o presentador di: criado en Outes desde o seu nacemento en 1964, aínda que veciño de Santiago de Compostela, dende os 4 anos. Fillo de pai e nai mestres do ensino primario que lle inculcaron dende cativo unha gran curiosidade polo mundo e un grande amor e respeto pola docencia e a pedagogía. É membro da Sociedade Galega de Dermatoloxía, da Academia Española de Dermatoloxía e Veneroloxía e da Europea, que non vos lo digo en inglés porque nos dá igual, pero tamén é membro da Europea. A súa clínica é unha das poucas que teñen o galego como lingua de expresión. Sobre este aspecto quixemos afondar na nosa conversa. E agora, palabras de Emilio. Meu pai era de Seara, en Santo Ourente, e a miña nai, que foi mestra nacional, como se chamaba daquela, tivo a escola en Vilar de Banzas durante un ano, e eu vivín ali na casa escola con ela cando era moi cativo. E, aínda que moi pequeno, lembro algunha vivencia daqueles tempos sinxelos, pero moi felices. Decía Rilke, o poeta alemán, como unha proclama antibelicista, que a verdadeira patria é a infancia. E para min, a patria e a infancia é Outes. Ali desenvolvía unha curiosidade voraz por todo o que vía ao redor. As xentes, as costumes, os labores do campo, o contorno, a natureza, cada miñoca, escáncer, vagalume, impafontes, cada erva, os niños dos xiríns eran para min un descubrimento. Era curiosidade que tento aínda manter viva cada día medio século despois. Faime guardar memoria de froiteras case exclusivas de Outes como os perillóns, un tipo de pequena pera moi agre que actualmente casi non se ven as hortas, os peros máis redondiños e doces, as mazáns de San Xoán, de San Miguel. Ese gusto por eses sabores e aromas intensos e antigos permanecen en min dende aquela porque se gardan na parte máis antiga evolutivamente do cerebro. Como tamén a sonoridade de tantos lugares que definen o mapa da miña infancia e tanto din. A Seara, as Eiras, a Farrapa, o Rial, Quintenla, o Brenzo, Mosteiro, Galeiros, Donas, mesmo microtopónimos nin recollidos nos mapas e con risco de perderense. As Abruñeiras, as Cortiñas.
Isto comenta Emilio de a súa infancia e da súa vivencia, do seu querer por outros. Hoxe o temos aquí, nos vai a falar de enfermedades da pel, pero seguro que despois no coloquio falaremos de moitísimas máis cousas que non teñen nada que ver coas enfermedades. Xa sin máis, vos deixo con Emilio e moitas grazas, dimos os agradecimentos ao principio, pero sobre todo a todas e a todos que estades aquí hoxe para escoitar a Emilio. Grazas e, bueno, lo deixamos con él. Pois moi boa tarde a todos, eu procurarei botar man de chorro de voz. Agradecervos a todos a presenza aquí, por suposto, e por riba de todo tamén agradecerlle ao Dr. José Dios a oportunidade deste encontro, desta charla, porque confesareivos, xa encarreirando a tramo final da miña carreira profesional, ainda non por agora, pero calquera día, que esta en concreto é de todas as presentacións, participacións, charlas aquí, acolá, de todas, esta é a máis importante para mí, porque entra de cheo no terreo das emocións, dos afectos. Isto para min non é un traballo, é un premio, poder ter este momentiño convosco. Como ben decía José, eu como outense, e que ademais o levo no sangue, e con toda a ilusión, é a miña infancia, e como decía Rilke, e recordaba aí nesas palabras, a miña patria é a infancia e a miña patria é San Orente, e a miña patria é Utes, como vemos aquí no Pozo dos Pins. E un día, sempre que veño aquí, sempre me encontro, din que ninguén é profeta na súa terra, pero eu aquí sempre me encontro querido, apreciado, acubillado, protegido. As decisións máis importantes da miña vida tomeinas aquí. Isto seguro que non me trabuquei. Axudou o meu entorno e axudastesme vos. E un día, dentro de moito tempo, que veño regularmente falar coa miña xente que está aquí, xa non presente, vos direi tamén aquí, espero que en tempo, descansar ao pé do noso menir cristianizado familiar na nosa campa familiar. Vamos a falar de tres partes. O número 3 será a clave nesta charla, moi comunitaria. Vamos a falar de 3 temas. Unha primeira parte de introducción da dermatoloxía, que todos máis ou menos coñecedes como especialidade. Unha parte de dermatoses destacadas, que estaban previstas 3, pero quedarémonos en 2, porque senón é excesivamente ambicioso. E imos intentar que sexa en 3 cuartos de hora, como non. A ver se non me paso moito, para que non digades que son un enorme, como decimos nós aquí, e non nos entenden moito fora de Outes ese concepto tan noso. Esta imaxe, somos tamén 3 dermatólogos, 2 deles en formación en Cernes. Un deles a miña dereita, o meu fillo Emilio, bo estudante, brillante, sacou boa nota no MIR, está facendo dermatoloxía en Madrid. Pero é que a miña esquerda está a súa compañeira de promoción na Universidade de Santiago, Sofía Haselgruber, que a pesar dese apelido austríaco, porque é de pai austríaco, é de Lalín, e que foi, hai 2 anos e medio, acaba de ser o MIR este sábado, que é unha cita importante para todos os que rematan medicina. Acaba de ser este sábado pola tarde. Sofía foi o número 1 de 17.000 médicos en España, e é galega, con ese apelido cosmopolita austríaco. E diso podemos estar orgullosos. E escolleu dermatoloxía. Está facendo dermatoloxía en Granada. Aquí a temos aí nun momentiño que presume, e como tamén hai 4 anos foi o José Manuel Bustoleis, que polos apelidos parecería talmente da Ponte na Fons, pero é de Bar, de cerca de Vila García. Está en Madrid facendo dermatoloxía tamén, un médico galego brillante. Sempre hai certas pullas entre os especialistas, non? Como saberedes que isto é como os chistes, non? Estaba catalán, un vasco, un galego,
pois sempre hai certas pullas que a especialidade ten máis relevancia ou máis importante, ou se pode establecer nunha certa xerarquía. Os cardiólogos, que son ben enchidos, sempre dirá que o máis importante é o corazón, e de feito é unha das especialidades máis escollidas no MIR. Pero a número 1 casi sempre, e a que se acaba antes, é dermatoloxía. É unha sorte, porque temos médicos que se dedican á saúde da pel, entre os estudantes máis brillantes de medicina, que a súa vez son tamén dos máis brillantes na selectividade. Pero frente aos cardiólogos habrá tamén os neurólogos que digan que o máis importante é o cerebro, porque se un non ten xa está en morte cerebral, pois xa non vale para nada que o corazón lle late, ou non. Pero, postos a eso, e xa a darse codazos, vedes esta imaxe que é un grabado do século XVI dun anatomista español, Juan Valverde de Amusco, inspirada en Vesalio, nun século que se desenvolveu moito a anatomía e que é tan atractiva nos detalles anatómicos que se empezaba a coñecer e a cirurxía como case arrepiante, no que a pel está como un pelello, xa se chama así, o desollado, esfolado, na pel está como un pelello. E é que postos a morrer do corazón ou morrer do cerebro, a peor de todas as mortes, a peor é o que din unhas poucas, é morrer sen pel. Morrer sen pel está un desexando acabar os seus días. E entre elas xa as xeografías, que son as biografías enxalzadoras dos santos. Este santo esfolaron e así a figura. É que ainda por riba, como non morría, despois colgaron o cabeza abaixo, crucificaron o cabeza abaixo. Algún de vos sabe que santo este que morreu esfolado e que por tanto merece a palma dos mártires? Sonamos de algo? Quen diríades que pode ser? Que santo morreu sen pel? San Bartolomé, Santo Bartolomé, San Bartolomé. Pero bueno, deixemos os temas isto. Preguntarlle a alguén que especialidade é máis importante é como dicirlle a un neno que a quen quere máis, se a papá ou a mamá. E que hai que ser idiota para facer esa pregunta, porque isto é exactamente igual. Todas, como o sufraxio universal, todos son iguais e respetuosas entre sí, ou deberían ser. Por tanto, non ten que haber ninguna xerarquía, ou non debería. A dermatoloxía, o nome completo oficial é dermatoloxía médica e cirúrxica, nós mesmos case sempre operamos aquelas cousas que precisan un tratamento cirúrxico. A propia Academia Española de Dermatoloxía está loitando por incluir o termo estética, porque o que coñece ben a pel enferma, coñece ben a pel sa, é armónica, pero está aínda en proceso. É veneroloxía. Veneroloxía, por si non vos soa moito, refírese a Venus, a deusa do amor, que son as enfermidades de transmisión sexual, que están no candeleiro hoxe máis que nunca, porque xusto hoxe na prensa, no telexornal, no telediario nacional da primeira, hoxe a mediodía, falaban do boom que están tendo as infeccións. Son enfermidades, pero son o 99% infeccións de transmisión sexual. E entre elas, algo moi concreto que é o que se chama o QMCS, unha auténtica plaga devastadora. Estos normalmente son homes que teñen relacións con homes que, animados por determinados estimulantes, drogas, medicamentos, etc., xúntanse toda unha fin de semana, todos con todos. Evidentemente, nada que cuestionar, faltaba máis da orientación que cada quen ten, eso está integradísimo, asumidísimo. O que non está, nin debe estarlo nunca, é a promiscuidade, a mistura e o xogar de forma como que fai unha ruleta rusa, porque realmente despois, luns, martes, mércores, venres, estamos nós vendo as infeccións que se colleron aí, de todos con todos. E iso é o que está multiplicando de forma exponencial as enfermedades de transmisión sexual. Iso é o comportamento promiscuo e sen protección é o que se debe censurar, ninguna outra cousa. Pero iso non será hoxe cando imos dedicarlle ocasión a iso. Na parte estética da especialidade, que é curiosamente a que casi sempre se pola mañá tuve que ir á Televisión de Galicia e falar precisamente deste tema, dunha vacina que están desenvolvendo para a calvicie, para
Algúns aquí chegan un poquinho tarde, que estou vendo, pero bueno, haberá cousas, haberá novidades, non exactamente unha vacina, pero haberá novidades. Pero é que non é necesario nin eso. O pelo e as unhas, que son anexos cutáneos, son territorio natural do dermatólogo. E con algo de medicación oral, non só tópica, hai que tomar algo por boca, sen que se supoña un quebranto para a saúde grande. Se poden conseguir resultados como este que vedes aquí. Non é habitual, pero este é dos mellores respondedores. Todos os tratamentos teñen como unha campana, así como unha campana de Gauss, que a zona alguén que responde mal, un pelotón que responde aceptablemente, e uns pouquiños que son os máis listos da clase, sempre de matrícula de honra, como este caso que responde moi ben. Pero, na parte estética e a especialidade, moitas consultas, ahora que somos Galicia, perde poboación autóctona, temos menos fillos, e os nosos fillos marchan para Madrid e xa non volven, como se aquilo fora un burato negro, parece que traga todo, recursos, investimentos, xente, e recibimos moita xente de fora que ven a enriquecer o noso patrimonio, incluso xenético. Na variedade e na diversidade, a natureza sempre fuxe da homoxeneidade, porque iso xenera endogamia, endogamia xenera enfermidade, busca diversidade. Estamos recibindo cores de pel de todos os tipos. E un dos problemas é isto que se chama melasma, pero que non lles gusta nada, sobre todo nas etnias amerindias. E que se pode mellorar. Se pode mellorar, como vedes aquí, con un tratamento tópico e con un medicamento curioso, que un non debe explicar moito estas cousas, porque ainda por riba están fora das indicacións oficiais, que se chama ácido tranexámico. Un pouquiño desta molécula que normalmente se usa para aumentar a coagulación por boca, barre completamente esas manchas. Algo curioso. Ou quitar un lunar. Un lunar como... Isto non é Photoshop, é así. Isto se fai con láser, queda así. Non ten por que haber cicatriz. Ou quitar unhas veiñas da cara, que parece que un está no alpiste todo o día. Pois isto se pode eliminar, ou esa tendencia. Hai que facelo con tecnoloxía, con láser. E todo iso é territorio. Ou estas manchas, que o sol, despois faremos un poquinho, produce dos tipos de manchas, as boas e as malas. Estas son as boas, pero feas, e a señora non as quería. Entonces, quitamos e quedou así. Pero isto non é magia, non creades que é dun día para outro, nin é como coller unha goma de borrar polo medio, pasou uns días por esta fase. O que algo quere, algo lle custa, e a veces custa sangue, suor, vaguas, tempo e un poquinho de cartos. Porque esta é unha medicina satisfactiva, é unha medicina de capricho. É unha medicina curiosa porque esta medicina paga IVE. A medicina de atención normal está exenta de IVE, como o ensino. Os tanto da Europa, non é só aquí en España. Pero esta parte que é capricho, isto paga IVE, e ese IVE axuda a pagar estradas, sanidade, docencia, educación, etc. Pero todo isto é desa parte, digamos, estética que don José non foi o que me pediu que vos falara. Simplemente, curiosamente, o que máis atrae a xente. Pero, vou poñer un poquinho para atrás tamén, non estamos, non? Pero vamos a esa parte outra médica, como vos falaba ao principio, os tres grandes bloques da dermatoloxía, e en concreto, aunque estaban previstas tres, imos quedarnos con dous temas. Un cancro de pel, que é sempre importante, falado unha vez e outra vez, pero nunca suficientes. E algúns dos que estades aquí, nos vimos algunha vez por este temiña, todos fostes bastante ben, E outro que está moi de actualidade, moi de novidade, aquí non chega porque, en fin, ou chega pouco, ou, en fin, habría que preguntarlle aí a don Ángel e a don José, pero algo chega de rebote, que é a sarna, que parece algo medieval, ou parece algo da posguerra ou da miseria. Hai moita sarna, está volvendo moita sarna, e con un patrón distinto do que un pensa que é asociado á miseria e á pobreza. Centrándonos xa en cancro de pel, isto é a pel que ten tres capas. Ten tres capas, a parte inferior onde se ven esas boliñas, que é a hipoderme ou a capa grasa, o touciño, vaya. A capa intermedia, que é a derme, e a capa superior, que é a epiderme. E a súa vez a epiderme, que é xusto o último que temos por riba, se divide en tres capas outra vez. A capa basal, que é a parte máis inferior, e aí esa que fai eses festóns de ese que fai eses festonciños de
esta é a capa basal. A capa espinosa, que é a parte intermedia, e a capa córnea, que é como unha especie de plástico, non de todo hermético, afortunadamente, que nos cubre. Todo o que hai na pel, todo pode producir cancro. O cancro é un descontrol de algo que estaba aí e que acaba facendo pasto de nós. Todo. Hai pelos, pode haber cancro de pelo. Na pel hai glándulas sudoríparas, estas que vedes aquí. Estas que vedes aquí. Pode haber cancro de glándulas sudoríparas. Hai fibroblastos, que son os que producen a famosa coláxena. Pode haber cancro de fibroblastos tamén. Pero, realmente, os tres máis habituais son da parte superior da epiderme, se chaman carcinoma vasocelular, porque se produce na parte inferior, aquí, deriva destas células. Carcinoma epidermoide espinocelular, que deriva destas outras. E o temidísimo melanoma, que se produce nos melanocitos, que son as células que dan o pigmento á pel, que é o máis terrible de todos, se colle tarde, e que tamén están zarapicadas por aquí. De menos a máis importante, todos importantes, pero de menos a máis. Vamos ver algunhas imaxes. O carcinoma vasocelular normalmente é un graniño, unha perliña, ten un aspecto brillante, como se fora un brillo moi peculiar. Os textos clásicos o definen casi como un acarado, que aparece, isto non o teñen os nenos, aparece os 30, os 40, os 50, normalmente os 60, 70, 80. Aquí outro día vin un estudante de medicina, sorprendentemente, que cursaba dermatoloxía con 20 e pouco anos, 20 anos, con un destos, e que remitín o seu profesor e dixe, mira, xa que estás estudiando, falalle o teu profesor e xa xo soluciona, sen maior problema. Ten este aspecto que vedes aquí, con unhas veiñas moi rechamantes, e ese brillo característico. O paciente, ademais, a persoa nota como un buligar, un comechón, un cosquilleo aí moi peculiar. Cando conta, xa un sabe, xa se poñen os sentidos, isto vai ir por aquí. Casi sempre é así. Outras veces é como unha ferida que non cura. Cando vos, calquera dos vosos veciños, amigos, tedes unha ferida que non acaba de curar, eso con alta probabilidade, por riba dos 50-60, pode ser un cancro de pel. Afortunadamente, fácil de solucionar, a maioría das veces. Ou este outro aspecto, porque non só é na cara, a cara é a zona máis habitual, pero pode aparecer no tronco ou nas costas. Unha ferida que vai medrando, de forma moi lenta, pero que medra e medra. Distinto é un pouco xa máis agresivo, porque un carcinoma vasocelular medra no sitio, pero non medra moito máis de aí. É moi raro que unha persona teña mala sorte con carcinoma vasocelular. Hai que facer máis ou menos canteira, pero se elimina. Un pouco máis é o carcinoma epidermoide, ou espinocelular, como esta veciña, esta paciente de outras. Pero isto se quita e se soluciona cando se colle pronto, porque senón este tipo sí que pode metastatizar a distancia aos ganglios regionais, e dá bastante máis traballo, aunque hai avances importantes, dá bastante máis traballo. A mellor enfermidade é a que non se tenga, que se prevén, ou a que se diagnostica moi pronto e se cura pronto. Sempre hai que ter esas premisas en conta. Ou a veces ten unha forma casi de cráter, de volcán, parece pero que se a persoa ten claro, isto se quita no mesmo momento da primeira consulta. E a sorte que temos cando nos marchamos máis libremente, que non dependemos dunha burocracia, dunhos tempos, dice, tes claro, e se quita, se soluciona. Non é así un pouco grimoso, pero son seguida está, unha semana de días, está curado, e quitouse un problema ben privado. Outras veces teño un aspecto casi dun champiñón, parece unha seta que sangra, ferida que sangra. En persoa de máis de 50, pensade nun cancro de pel, e con un 90% de probabilidade e desacertada. Pero se raspa un pouquiño, deixase curar, non fai falta facer moita canteira, e se cura. E cando pasan uns meses, casi nin se nota. E evitouse un problema moito maior. Outras veces, en zonas delicadas, se require, como neste caso de hai menos dun mes, coller un trociño de pel do lado e facer o que se chama unha plastia, que é ese trianguliño que vedes aquí. Ese trianguliño que vedes aquí, veu desde aquí de abaixo e escorreu para arriba, para tapar ese buraquinho e que non lle quedara ollo para baixo.
E, claro, como trata como se fora manteiga, porque tampouco hai moito problema cos puntos, ni hai que lavalos, limpalos, cuidalos, desinfectalos, que non vaya para ollo. Os antisépticos poden ser moi oculotóxicos, pero tampouco hai que tratalo como se fora manteiga, deixando a contra. Algúnas veces o que se ven son lesións que están en proceso, porque isto non xurde dun día para outro, vai pouco a pouco. E isto é o que se chaman queratoses actínicas, que é moi frecuente na xente de pouco pelo, nomeadamente calvos, vaya. E sobre todo cando abusaron moito do sol. Actínico, en grego, quere decir solar. E o sol é a causa máis habitual de cancro de pel, pero non a única. E tampouco debemos temer. Que se fai neste caso? Pois esas máis grandes hai que raspalos, pero para os demais hai tratamentos tópicos para todo iso que vedes por aí. Hai tratamentos tópicos, nomeadamente algúns quimioterápicos en crema, pode ser en crema, a veces necesitan tratamentos sistémicos, se chama 5-fluoracilo, que é un falso ladrillo do ADN, se coloca aí, e como é un ladrillo que non soporta ben o peso da parede, fai que a célula se desfaga, se esfarele. E, numas pouquiñas semanas, eso se irrita un pouco, se pon moi feo, o que algo quere, algo lle custa, e nunhas semanas, pois, isto está así, xa ten pel nova para outros 80 anos, pero sempre sen abusar do sol. Esa mesma crema se pode usar para estas lesións incipientes que son moi características. Que vos decía antes, como se recoñece ben un cancro de pel? Bulto que non estaba, ou ferida, úlcera en persoa de certa idade, que non cura, vai a máis, esa é unha idea. Outra idea é unha placa, normalmente vermella, pode ser tamén castaña, e que cando un lle toca é como tocar un papel de lixa. Esas son lesións precancerosas, que se lle dá tempo, como víamos no caso anterior deste señor, acaban en cancro de pel, pero hai tempo polo medio de maniobra, de traballar. E algunhas delas son estas, que se tuverades ocasión de tocarlle a esta señora, diríades que esas que rascan. As que víades antes, daquela señora que podía poñerse máis moza que unha pel máis homoxénea, máis luminosa, non rascaban nada. Eran suaves ou untuosas, castañas e untuosas, ou suaves, benignas. En cambio, se son vermellas ou lixeiramente castañas e rascan con ese tacto áspero, esas son lesións precancerosas, que simplemente coa mesma cremiña que vos falaba antes, se eliminan, queda apenas ese pequeno rastro e ata parece que rexuveneceu. Pois, máis que rexuvenecer, sobre todo, quitouse de enriba o risco de ter un cancro máis adiante. O máis temido de todos os cancros de pel, o que máis medo nos dá, é o melanoma. O melanoma fórmase nas células de defensa do sol que temos na pel. As persoas de pel clara temos menos, as persoas de pel morena teñen algo máis e, sobre todo, con máis melanina. Non moitas máis, en realidade. E son esas células que forman, por exemplo, os lunares, cando se acumulan. Pero os lunares, en realidade, os lunares normais, hai lunares de todo. Hai lunares de pelo, hai lunares de glándulas sudoríparas, e hai lunares de melanocitos, que son os comuns. E, de feito, non hai unha soa persona que non este aquí, que non teña un mínimo de 5 ou 10. Mais ou menos, pero 5 ou 10. E cantos van ter un melanoma? Por sorte, moi pouquiños. E se se colla tempo, curase. O melanoma deriva de un melanocito calquera, de calquera sitio da pel, que de repente descontrola, tolea, como un ordenador que entra en bucle. Ou de un lunar, pero non sempre. De un lunar veñen como un 20% dos melanomas. Terceira idea, primeira, ferida que non cura, en cara de persoa maior, ou que sangra, ou que nota un certo buligar. Segundo, placa rasposa, que rasca o tocarlle co dedo, ou que nos vai aos dermatólogos despois do ollo, que é o que máis traballa, é o dedo, e a tocar. Se nota incluso a través da luva, se hai que facelo en pandemia ou con determinadas circunstancias. Pero a maioria de nós, a verdade que non usamos luva, mas que para o que é absolutamente imprescindible. Este tipo de cancro, se se detecta a tempo, curase perfectamente. Depende moito do grosor co que invada a pel. Moito. Se é incipiente, curan o 100%.
si é avanzado, agora hai novos tratamentos de inmunoterapia, porque é un cancro que responde moito, cambia moito dunha persoa a outra según se echan as súas defensas, e pode, incluso, contra todo pronóstico, ir ben en casos avanzados. Pero moi importante esta terceira idea, lunar que cambia, ou lunar que aparece despois dos 30 anos, é que non estaba consultado sempre, sempre. E de feito, un ten criterios a estas alturas, pero cando a min unha persoa, un doente me di que un lunar ou unha mancha que lle dá cousa, que lle dá mal corpo, que lle dá cousa, a min xa me salta a adrenalina e xa me poño cos 5 sentidos sobre eso, porque con moita probabilidade vai ter razón. Cando di que lle dá como cousa, e que eso que non lle gusta, que non se lle dá ben, que non... Eso, ollo, porque a maioría dos dermatómos seguida poñemos ollos, orella e corazón a latir, porque aí vai haber tema. Ou non, a veces por sorte hai falsas alarmas, non sempre se cumple que a tostada, a torrada caia polo lado a manteiga. Alguna vez non, pero... Para sabelo, hai unha regra moi sinxela, que é a regra de A, B, C, D, e fácil de lembrar. E que isto seguramente vos sonará de alguna campaña de recoñecemento de cancro de pel, fan moitos colexios de médicos, fan moitos colexios de farmacéuticos tamén, etc. Estos, además, son xente que eu vin e tratei. Estos son lunares, non teñen importancia. Estos son melanomas. Isto non hai por que tocarlle nin quitalos. E isto hai que quitalos a correr, a ser posible ese día ou canto antes. Xusto ante a última persoa que vin era unha lesión así, un melanoma, que eu podía ter feito eu, pero realmente moitas veces cando é complexo e máis sinxelo para a persoa ou para que non lle supoña enredo nin gasto, é mellor remitilo ao médico de cabeceira con unha notiña que pon, ollo, esta lesión é un melanoma, recomendo remitir a dermatoloxía, eso mellor falamos deso despois, doutor Lado, doutor Dios, por un mecanismo que se chama vía rápida de melanoma. Sabedes que ora moitas especialidades é que están casi bunkerizadas, están atrincheiradas no hospital. Eso hai que cambiarlo e volver a tomar o contacto directo coa xente, como sexa. E unha das vías que hai, afortunadamente, para que iso sexa xa é isto. Non se pode forzar, non pode ir por aí un gran calquera que saiu un día, porque entón temos a cousa complicada. Pero para estas lesións sí que está así. E este señor foi hoxe e xa o remitiron en menos dunha semana, o van a ver. Se o lunar é pequeniño, regular, redondiño, marronciño, estable, ningún problema. O problema é cando é ABCD, A asimétrico. Imaginade que o encartades, como encartamos as sábanas, non? Cando se planchan, pois, ou calquera outra cousa, encartar é un verbo tamén moi outense, pois, e non cadran as esquinas, non coinciden. En nos dous eixos, tanto en este sentido como en este outro, porque pode ser asimétrico dunha maneira sola, pero da outra non. Segundo, cando o bordo é irregular, non sabemos moi ben se o bordo é este, ou este, ou este, e está esborrallado. Non é como a ría nosa, ca creva, co entradas, saídas, golfos, esteiro, broña, o freixo, dicir, non ten unha costa homoxénea. Terceiro, cando a cor é negra, pero negra como o tapete, ou ten varias cores no mesmo lunar. Para o lado marrón, para outro rosa, para outro azul, para outro gris, feo. D, cando o diámetro é maior de 6 milímetros, coa única excepción dos lunares grandes. Entón me preguntaba na televisión sobre eso, porque curiosamente, sabedes que os lunares, aunque estos sexan pequeno inciso, os lunares que teñen pelos, moitas veces teñen pelos e pelos máis grandes que o resto da pel. Isto sucede porque os melanocitos estimulan os folículos pilosos. E iso se está intentando aproveitar para isto que vos falaba do desenvolvemento do pelo, da vacina do pelo. Con esa idea, partindo desa idea, como dun achado casual, dunha serendipia ou dunha inspiración que alguén tivo, pero que ten lógica. Dicir, que teña pelos é unha idea de que ese lunar pode ser conxénito, de nacemento, e os lunares conxénitos, este criterio do tamaño non rexe para eles, porque xa foron grandes sempre, pero os outros sí, e sobre todo o máis importante a evolución e os cambios. Esta señora que era de Rianxo decía, mira, eu tiña aquí unha penca moi pequeniña e ora en 6 meses medroume moitísimo. Xa te sales para fora da mesa porque ese tema vai a ser importante.
Como podemos previr entón o cancro de pel? É o máis doado de previr de todos, porque outra cousa, un problema de páncreas, é unha desgraza, porque poucas veces ves a unha persoa, non recorda ninguén, que sobreviva a un cancro de páncreas. Cando dá indicios, eso xa é tarde. Pero que na pel ten delito case que o teña e non o consulte, ou non o vexa a familia, unha persoa que vive sola e algo nas costas. Bueno, pero que o demais, ainda por riba de darte a noticia da garnas de collelo polas solapas, é dicir, pero ti non podías dir antes, non estabas vendo isto todos os días. E así, non facemos, non? Como vas a maltratar a persoa, ainda por riba de que ten un problema. Pero dá ganas a veces, Dices, sí, non xa hai tempo que estás tú aí. Ben, pois son tamén tres cousas, o número 3 outra vez. A xenética, que non podemos facer moito por cambiálo. Hai familias que teñen moitos lunares, moi celtas. Esas persoas, e que xa tuveron algún melanoma na familia, teñen que mirarse regularmente. Como os que tuveron problemas de colon, pois deben ir a facer unha colonoscopia cada 5 anos. E, en fin, e grazas a eso, pues, estamos intentando conter esta avalancha de cancro de colon. Na pel sucede exactamente igual, esas persoas teñen máis papeletas de poder ter problemas. O segundo, como en todo, na pel, por suposto, para outros tipos de, para o pulmón, para a dieta, pero tamén é importante para a pel, o estilo de vida, que sea saudable a dieta, o que se coma a pel, as unhas, o pelo, son moi exquisitos nas súas necesidades. Nos dá un indicio de como está esa persoa, de se pode ter falla de ferro, se pode ter falla de zinc, de cobre. É dicir, moitas veces tirando do fío, un lle remito ao internista o diagnóstico feito. E o internista, un pouco así, a regañadentes, reconoce dicir, xa este aquí non está, tiña que ser medalla miña, pero non la pon ele en bandeja. Bueno, isto é brincadeira, por suposto. E, por suposto, a fotoprotección, que é moi importante. Pero convén relativizalo, e isto quizás vos vai impactar, esta mensaxe que vos vou transmitir agora, aparte desas tres ideas sobre como pensar que poida ser un cancro de pel. Estes son eu, un día de chuvia, estes días así son unha regalía, pouco fora de tempo, pero bueno, unha regalía. Estes son eu, tomando vitamina D e calcio, porque rompín un oso hai menos dun ano, rompí un calcañar inteiro, porque estaba con osteoporose. E iso que eu non son dos que se protexen moitísimo, si o suficiente, pero non moito. É dicir, un pouco de sol é necesario, pero unha protección curiosamente excesiva, cando lle ollades a alguén que vos di que hai que poñer un protector de 50 os 365 días do ano, ese é un talibán, porque a ninguén se lle ocurre poñer, como veremos agora, a protección aquí en Galicia, que non ten nada que ver co sur da península, nada, en 800 km de latitude, cambia completamente o conto. Eles teñen 8 meses de verán, nos con sorte 3 ou 4. Cambia completamente o conto. Aquí é importante en Galicia, dende que cambia ahora no verán, quedadevos con esta idea, dende que cambia ahora na primavera, ata que volva a cambiar en outono, ese semestre, sobre todo os centrales, e cerca sobre todo do solsticio de xuño. Tendemos a pensar que fai moito sol en agosto, fai moito calor, pero non moito sol. O sol, cando máis vertical está, é no solsticio de verán, o 21, aprox, sobre o San Xoán. A ningún de nós se nos ocurriría estar no verán con un anorak ao sol, porque nos dá un golpe de calor, directamente. E tampouco se nos ocurre, salvo días así como hoxe, que é a excepción, pero hai 15 días, estaba de manga curta e pantalón curto, ca friaxe que tiñamos. Dicir, en cada momento hai que adaptarse o que é. Igual que os labores do campo, por exemplo, agora porque é pouco común e faise no tractor, con aire acondicionado ali, aquilo é unha maravilla, pero tradicionalmente os nosos maiores, moi sacrificados, facían o traballo do campo a primeira hora ou a última hora. Pero, si fora desa praia, a Broña, o Freixo, os que están os veciños de Esteiro, que prenda creedes que é a esencial? Que cousa levaríades esencial á praia? Que levaríades? A crema? O bañador? Bueno, o máis importante de todo, podedes ir sin crema, non a mediodía, fuxido un pouquinho desa hora. Convén levar, hai que levar. Podedes ir sin bañador, no sitio que corresponda, pero que non deberíades ir nunca é sen sombrero.
sen sombreiro. Este é o meu fillo Luís, e esta é a súa moza Alba, con traxe tradicional, incluso sapos típicos galegos que cantaba Sotomayor e cantaba Rosalía. E aqui o meu fillo Luís, o meu fillo pequeno, enamorouse, a parte desta rapaza, do noso sombreiro. O sombreiro de Outes, pero de toda a bisbarra, porque non vamos, tamén de Noia, por suposto, porque non vamos a... Claro que sí, e de Mazaricos, por suposto, e de Dumbría, porque tamén chega aló. Tanto que Luís presentou un libriño sobre o San Cosmeiro, que é o mellor fotoprotector que existe. O cal non quita usar crema solar, por suposto. Hai pouquín, a semana pasada, un libriño promovido pola Diputación que xa se esgotou. Pero a historia de amor do meu fillo co San Cosmeiro empezou xa moito antes, porque agora a ver se aproba as oposicións, que está esperando por elas, porque está en stand-by, pero e deixa de romper a cabeza, que lle rompa a cabeza un salto. Pero cando estaba facendo un dos cursos de Dereito en Estrasburgo, de Erasmus, Estrasburgo está en Francia, pegadiño a Alemania, pegadiño a Suiza, pois viu esta foto deste adolescente que un fotógrafo francés, nunha exposición, fixera de nativos, de persoas de Benín, que Benín é un deses países que está no Golfo de Guinea. E, cando está mirando o retrato deste adolescente, deste rapazote, resulta que se fixa nesto, que leva isto na camiseta. Un San Cosmeiro, da imprenta, da serigrafía da Asociación Cultural de Sagorete, de xente de Sagorete. Que pasou? Como foi isto? Pois unha reviravolta desas de que o mundo é unha aldea global. As camisetas que se fan para as festas de Sagorente, que se farán 200, 300, para axudar a sufragar os gastos, foi nun container de roupa, iría a Benín, e este rapaz pois, tuvo a ocasión de tela, lucila, eso yo retratou, fixo yo retrato un fotógrafo francés, e o meu fillo foi decatarse diso en Francia. E, de rebote, mandou noticia para aquí, de volta. Así que a camiseta foi de Galicia, de Sagorente, a Benín, que está aí, de Benín, tuveron noticia en Estrasburgo, lá pegadiño a Alemanha, e de volta veo o recado por aquí, de que a camiseta de Sagorente foi para. En fin, unha anécdota. Pero, sempre que podemos, sempre, non só por orgullo e por patria, sino porque realmente estou convencido que é así, facemos proselitismo e propaganda do que é nos, do que estamos tan orgullosos. Aí tedes a Roberto Vilar lucindo o meu San Cosmeiro, porque aí tedes a versión masculina, que, se non é ben, é ben trovato, porque eu non recordo os vellos que usaran como tal, pero a verdade é que é moi lucido. Así que animádenos. E aquí temos a membros da Asociación Portela Bella, que son unhas artistas facendo isto, e tamén de Noia, que o traballan moi ben. Segundo tema importante, deixando atrás o cancro de pele, a prevención, a sarna. Cando unha cosa pica moitísimo, di, isto pica como se fora sarna. Tamén picar, porque tamén estamos ora en tempo que se poida dicir, cando unha persoa come moito, xogar co doble sentido da palabra comer en galego, comer de comechón. Entón, cando a persoa come moito, como se di tamén, come como un sabañón, que estamos vendo moito estes días. Ahora minguou, pero se ven, estivemos vendo moito estes días. Mas ahora é que a chavalada anda todos con All-Star, con estes tenis, andan cos mismos All-Star en agosto que en xaneiro. Entón, claro, en agosto andan cos pés recocidos e en xaneiro andan con sabañós nos pés e nas máscaras. Bueno, pois isto que ves aquí, a sarna, que estamos vendo moitísimo. E en contra do que un pode pensar asociado a penuria, a miseria, pobreza, inmigración, nada que ver con iso. O perfil do doente con sarna, con escabiose, que é a forma elegante de chamarlo, pero é sarna. Pois é un adolescente de 16, 18, aprox, 20, 30, un varón de mediana edad. E daí espallas a toda a familia. O único picor contagioso, cando alguén vos diga que lle pica a varios na casa, hai un tipo de trastorno psiquiátrico que se chama folie du, ou tru, se toma do francés, que están tolos. Pero neste caso que non están tolos, é que teñen sarna.
Unha das últimas que vin estaba tomando lesatín, pois dicía, non, esta está... Pois non era o lesatín, é como non lleva, se isto pica que arrabé. E o que produce isto que vedes aquí, este ácaro que vedes aquí, que ten unhas 2 décimas de milímetro aproximadamente. Alguén que teña boa vista pode chegar a velo a simple vista. Pero, bueno, hai que ter moi bo ollo, E aquí o tedes que é unha auténtica, ten 8 patas, como as arañas, pero moito máis pequenillo, E isto que vedes aquí, vedes que ten aí esas pugas no lombo, eso que tedes aquí, isto, vamos a ver, esas pugas que tedes aí, eso é unha auténtica tuneladora biolóxica. É mellor que o de furar os túneles do agua, moitísimo mellor. Non hai tuneladora que sea tan eficaz como un sarcóptes, que é como o arador, por eso se chama así. É moi semellante a isto que vedes aquí. Vedes que é parecido, porque isto é tamén un ácaro. Pero isto que vos pode soar, que se chama dermatofagoides teronísimos, dermato, pel, fagoides que a comen, estos son os ácaros do pó. Isto vos lo explicaría mellor un alergólogo, porque le sobe máis. Pero cando se diga unha persoa alérxica ao pó, non é alérxica ao pó, o pó non dá alerxia, é alérxica a estes ácaros. Que estes comen a nosa pel, as nosas caspas. Dicir, a nos caenos, sabedes que o ciclo menstrual son 28 días, na pel temos exactamente ese mesmo ciclo. E mudamos a epiderme, a capa superior da pel, cada 28 días, e nos cae. Pero nos cae de forma imperceptible, non nos notamos. E estos, que están aí agardando no chan, pois comen isto, pois se chaman dermatofagoides. Están esperando por esa comidiña e a comen. Nas alfombras, na cama, en fin, e por aí. Unha persoa pode ser alérxico á pel, pero non aos ácaros, pode ser alérxico ao epitelio de can, de gato, etc. Un día un alergólogo lo conta mellor. Son casi iguais, pero isto é unha idea propia, persoal, un día dice, mira, que isto son casi o mismo. O ácaro da sarna é como isto, pero como se evolutivamente dera un salto adiante na evolución, e pasa a dicir, para que vou esperar no chan a que me cae a comida? Vou directo onde está e collo e a como. Iso é o que fai exactamente os sarcóptes. Non é un derivado desto, pero sí que probablemente, evolutivamente, é un paso posterior. Porque xa vai directamente a onde está, non ten que esperar a que lle cae no chan. E esta é a maneira de velo e comprobalo, que probablemente lo fagan os vosos médicos ou dermatólogos se vedes isto. Isto é moi sinxelo, podes facelo en casa, se alguén ten a sospeita, e é que con un pouco de vista, ou poñendo as gafas, ou quen teña agudeza, se ven, sobre todo, isto pica moito e pica pola noite, moitísimo, que non é un pruído moi intenso, especialmente nocturno. É como se a ácaro tuvera un reloxo, pica sempre, pero é como se a ácaro subera, cando é de noite, pica máis de noite. Ou de noite, que non estamos facendo nada, entón xa te decatas que tens que rascar, porque non... Pero non é tanto así, é un picor intenso, moi intenso. É sobre todo entre os dedos, nos pulsos, nos brazos, nas axilas, arredor das areolas, tronco, cintura, cachas, nas nádegas, moi frecuente. Todo menos a cara e a cabeza. Se pica a cara e a cabeza, con prácticamente total seguridade, eso non é sarna. Ou ten dúas cousas. Ten unha sarna e pica a cabeza por outro motivo. Pero iso é raro, que alguén lle toque a bonoloto e a quiniela a mesma semana. No mesmo ano. Pois, isto se pinta con un bolígrafo de tinta ou rotulador, preferiblemente de tinta líquida, se pinta así cargando un pouco, un borrato, sobre a pel, e despois con alcohol corriente, ou de 70 ou de 90, bórrase, moi suave, bórrase. Pero como isto fai como un túnel, parte da tinta filtrou dentro do túnel, que é isto que vedes aquí, con este aspecto, normalmente é como unha S itálica, pero outras veces é máis recto. E vedes que marca o surco, cousa que non se vía de forma natural, isto actúa como un revelador fotográfico. Incluso moitas veces se ve como este aspecto que é moi característico arrosariado, se ven aí como se foran perlas dun colar de perlas, que é característico. E moitas veces ao final, moitas veces hai un puntiño marrón, que é este de aquí, que é o ácaro. Case sempre ten forma de ala delta, como un ala delta que se ve no cero, porque é o que vai tunelando, como víamos antes. E isto, aparte de se pode tomar unha pequena mostriña onde está o ácaro e velo ao microscopio, pero é que isto é igual de característico. Se vedes unha cousa que ten pluma se vai polo aire, paxa, isto é diagnóstico.
E se alguén vos di que lle pica a todos na casa, ou están todos jamaos, ou efectivamente ten que estar. Isto que estaba antes casi non existía, igual que nos falaba das enfermedades de transmisión sexual, que chegaron a recuar e retroceder moito, están outra vez en avance, como un pesador, un eterno retorno. E estou farto de dicilo nos medios. Curiosamente, o saben as nosas veciñas, o saben a nosa xente, o saben as paisanas das Rías Baixas, que poñen un mandil cruzado, e saben que hai moita sarna, e que hai que tratala así, e a veces non o sabe, aquí sí, pero a veces non o sabe o médico de cabeceira ou os centros de saúde, porque o que lles figura nas instruccións e nos protocolos que remiten desde a Consellería e as autoridades sanitarias é que o tratamento da sarna é o que figura en casi todos os sitios, a permetrina, a ivermectina, todas as sarnas agora, o 90%, 98%, son resistentes a permetrina e ivermectina. E parte do motivo polo que hai tanta é porque o tratamento que sigue figurando nas guías que se debe recomendar é como botarlle auga da billa, non funciona en absoluto. Aquí o sabedes, os nosos médicos son conscientes disso. Entón, o que hai que utilizar son os tratamentos que había antigamente. Isto parece que un se volve vello cando di o de antes era mellor, pero que neste caso é así. Os tratamentos máis recentes son os primeiros que decaeron en eficacia. Entón, hai que recurrir a cosas antigas como a vaselina azufrada, en nenos unha concentración pequena do 6%, en adultos 8 ou 10%. E hai que aplicala 3 días seguidos, todo, de pescozo a pés, todo, hasta o borde mismo dos xenitais, donde, por certo, aparece moita sarna. Hai que facelo 3 días seguidos tratando a roupa, porque na roupa está tamén isto. Cando aparece a sarna, pois a sarna aparece non como unha enfermedade de transmisión sexual, que, en certo modo, tamén, porque arrimarse pel con pel, pero por compartir o neno que se mete na cama dos papás o fin de semana a xogar, a retozar, xa o teñen todos ali, xa o teñen todos. Ou as familias que son moi ositos e moi, pois eso, casi, neste caso, é mellor que non, é manter unha distancia britis, pero tampouco hai que renunciar ao apego, ao cariño e ao contacto, que é moi importante para o desenvolvemento dos nenos e dos maiores. E as prendas hai que tratalas así. Sirve tamén, aquí non o facemos moito, pero para as persoas que non lle guste o olor de... Porque a vaselina azufrada cheira. Cando cheira a xofre, que se di tradicionalmente, que acaba de pasar o demo, non? Cheira a xofre. Pois dá un poquinho de olor e estraga as cousas de prata e de ouro branco. Hai que usar ouro normal, ouro amarelo non, pero as outras cousas sí. Quedan todos contentos con tal de quitarse esa peste de enriba, aunque estraguen uns pendentes. Tamén vale o benzoato de bencilo, que curiosamente son menos días, non cheira, e é o estándar máis habitual, por exemplo, en Cataluña agora. Como último tramo dos 3/4 de hora, imos aí, non, doutor? Está ben, está ben. Ben, pois o doutor Dios pediume que nos falara de tratamentos actuais en dermatoloxía. Pero como pequena licencia, como un se vai facendo golf, co tempo e xa non ten nin freno, dá igual, pois pedinlle, como cortesía, se me deixaba falar de tratamentos naturais. E o que se me ocorre foi isto que eu tiña por casa, que o tedes todos en casa, pero ollo, que ninguén se poña a facer experimentos, porque isto que vos poño aquí, aunque parece mentira, isto que vos poño aquí, que vedes aí? Manzanilla, sal, mel, isto ten que ser con prescripción e control facultativo, non pode ser así por inspiración, nin por botica da boa, ten que ser con control médico. A macela, témola nas hortas, témola na casa, é maravillosa, maravillosa. A macela pertence como as margaridas ou as viluritas, as margaritas, todos un tipo de plantas que se chaman compostas. Entre elas, por exemplo, a caléndula, que vedes aquí, que vos pode sonar de moitas cremas, caléndula officinalis, é un nome en latín. Todas as palabras, todas as especies, todas, sobre todo botánicas, que levan o apelido lineano de officinalis, officinale, pode ser tamén,
oficinales, é porque teñen utilidade médica, porque se poden utilizar e utilizan na oficina de farmacia. As farmacias non se chaman oficialmente farmacias, o nome oficial da farmacia é oficina de farmacia. Igual que as panaderías, ahora menos, pero tradicionalmente non se chaman panaderías, se chaman despachos de pan. Bueno, pois todo o que leva o apelido oficinales é porque ten utilidade médica. Isto é un pampillo, visto que é tamén unha composta, visto co dermatoscopio que víamos antes a sarna, os túneles da sarna. E é que en realidade a macela non son flores corrientes, non é unha flor sola, é unha fluorescencia, son moitas flores. Cada unha destas é unha floriña, cada unha delas. E dentro ten os estames, e dentro ten o pistilo. E o que ten fora non son pétalas auténticas, son pseudopétalas. O conxunto de todas elas chamase capítulo, como de un libro. E siguen además un orden curioso, non están colocados ao choo. Se colocan sempre dunha maneira que sigue unha progresión que se chama progresión de Fibonacci, que é unha serie matemática que se vai facendo sumando un número anterior. Por exemplo, 1 máis 1, 2, e o seguinte 2 máis 1, 3, pero o seguinte é 3 máis 2, 5, e o seguinte é 5 máis 3, 8, e así vai saltando, sumando ya un anterior, co cal vai aumentando a distancia. Na progresión de Fibonacci, se dividides cada vez máis, canto máis altos son, un número polo anterior, o cociente vai acercarse cada vez máis a un número que ten infinitos decimales, que é o número fi, o número da armonía, o 1,61. É parecido ao número pi, pero o número da beleza, da natureza, xunto con algo máis, como o número pi mismo. Isto daría para unha charla, pero non vou a derivar. O número fi é moi importante para os dermatólogos porque é no que se basea a beleza da cara, por exemplo, da expresión. Unha persona nos parece máis guapa ou máis fea según o número fi. Pero bueno, vamos a deixar esta derivación e imos recuperar o fío principal. Por que é útil a macela para tantas cousas que eu recomendo moitísimo, cada vez máis? Porque a macela leva unha sustancia que se chama alfa-bisabolol, que se mirades con calma algúns cosméticos o trae, que é unha sustancia calmante, lenitiva, desinfectante, é moi útil. Nos usámosla, por exemplo, casi como tratamento único para as blefaroplastias, para operar esa pieliña que sobra en riba dos ollos. Cada venres facemos unha e o mércores quitamos os puntos os 4 ou 5 días e o único que aplicaron foi macela fría, con algún toquiño de povidona iodada, do betadine, non está ben dicir aquí termos medios, pero povidona iodada, sen que vaya para o ollo, porque senón armamos la boca. Outras zonas de pel delicada, nos xenitais, é moi útil a macela. E nos ollos algunos recomendarían a saboa, e as saboas non se equivocan nunca, ou casi nunca. O sal, que é o primeiro que nos quita o médico cando imos ali, que é o primeiro que nos quita, cando non está o sal. Eu mismo tamén. En fin, que é o sabor dos sabores, pero ten que ser. Pero en realidad con razón, nos lo quitan con razón, porque a maioría do sal xa está nos alimentos que tomamos. Se non houbera sal, curiosamente, morreríamos. Non poderíamos vivir sen sal. Hai 3 ións, ou 4, 3 elementos químicos que son básicos de todo. Un deles é o potasio, que está habitualmente dentro das células. Outro é o sodio, que está fora das células máis ben. E outro é o oxígeno. Curiosamente, na evolución da vida na Terra, cando se creou, as primeiras células xurdiron nunha sopa nutricia, nunhas primeiras formas de vida, que era moi rico en potasio. Por iso, cando as bacterias o teñen, e cando se cerraron sobre sí, quedaron con ese potasio dese mar primixenio dentro delas. Pero despois, o mar e a vida cambiou. A vida inicial que houve na Terra era unha vida anaerobia. E esas producían como elemento tóxico oxígeno. O oxígeno era mortal para esas células. Ainda sigue habendo algunhas bacterias anaerobias, moi perigosas, por certo. Rezade para que non collades unha infección por anaerobios que son moi latosas. Tanto que a vida despois o mar cambiou e cando os organismos se fixeron pluricelulares, colleron
xa o mar cambiar, xa non era máis rico en potasio que aquela sopa inicial, hai máis de 3.000 millóns de anos, e pasou a englobar o sodio que ten o mar agora. Por iso fora das células temos máis ben sodio, e dentro das células máis ben potasio. E por iso o oxígeno que agora necesitamos inicialmente era tóxico ata que as células aprenderon e usaron en favor de sí. A vida sempre sai adiante, dunha maneira ou de outra, pero temos que cuidar do planeta que temos. O sal pode ser útil para algunhas cousas. Cando un ten unha ferida e di, bueno, isto é como botarlle sal a unha ferida, decir, é poñelo peor do que estaba, non? Que credes que pode haber debaixo desa tirita? Unha sortela? Unha verruga? Pois, aí está. Aquí é aparente. Bueno, pois isto se chama granuloma pioxénico. É un nome para definir unha ferida que non cura. Normalmente é un pinchazo con unha silveira, con un rosal, con unha espiña, e ese tecido de curación sale para fora. É como o aprendiz de bruxo, que sabe dicirlle a vasoira que limpe, pero non sabe dicirlle a vasoira que pague. Pois, iso é o que pasa neste tipo de ferida, que además sangran. Isto hai moitas maneiras de solucionalo, se pode simplemente queimar con nitrato de prata. Cando é dubidoso, o ideal é estirpalo e analizalo, porque debaixo disto pode haber sorpresas, e pode haber, como antes falábamos, un tumor, e un está pensando que é unha tontería e algo importante, como foi neste caso, porque era tan grande que preferín estirparlo e remitilo ao patólogo para que me confirmara o que sospeitaba. Pero, se é máis pequeno, o que se pode facer é isto. Aquí o vedes. É que é algo que aprendimos dos pediatras, e temos un par deles por aquí. Para do que se facía, e a súa vez eles o aprenderon de algunhas culturas, de algunhas mamás, que se ponía sal para que secara antes o muñón do embigo. O muñón do seca é, polo capacidade osmótica que ten, seca antes. E isto cura perfectamente. Eu non teño demasiados casos propios, pero este, por exemplo, que do meu amigo Santiago Fernández de Piedra, a súa familia ten unha bodega na Rioja, por certo, pois en 7 días estaba curado. Só poñéndolle sal e envolvendo, polo efecto osmótico do sal. Pero isto non fagades na casa, só se o médico vos lo indica. E terceiro dos tratamentos actuais naturais, o mel. En galego sabedes que é o mel, non é a mel, é masculino. O mel nunca se estraga, vedes que pode secar, pode quedar pétreo, pero estragar, o que se di coller varola nunca colle, porque ten propiedades bactericidas. Está pensado para iso. Isto que vedes aquí se utiliza, por exemplo, mel para curar úlceras, algunhas veces. Non de forma habitual, isto non é o estándar común, pero algunha vez puntual sí se pode facer. O que nós usamos habitualmente é isto que vedes aquí, que é unha cousa curiosa, que además é moi barata, que se chama óxido de zinc, que isto é tal cual como encalar a parede. É como encalar a parede tal cual, o cal de antes. E faixe unha pasta con auga destilada, pero podría casi ser auga da villa, auga destilada mellor, a verdade. E nuns días a úlcera está curada, ou case. Esta é unha úlcera dese tipo, con algo de eczema, e isto como que empinta a parede con un rodillo dos de antes. E nuns días que se levanta, porque isto se pode manter entre 1 e 3 semanas, de 1 a 3 semanas. E aos 15 días está así, e nunha semana máis curou, santo. E o mel, curiosamente, algunhas veces se pode usar para usos inesperados. Por exemplo, isto é unha enfermedade que se chama pemfigoide, unha enfermedade que pica moito, unha enfermedade autoinmune. Salen ampolas na pele en xente maior, e para diagnosticalo hai que facer unha biopsia, pero hai que procesala en fresco, non se pode meter en formol. As biopsias normais que facemos todas as especialidades, en médicos de cabeceira, se mete en formol o 10% en auga, e iso queda fixado. É como cando vedes unha mostra biolóxica, e o vedes neses botiños de cristal que están nos museos, formalizada e que dura anos e anos e anos.
pois a veces non se pode facer algunhas técnicas inmunolóxicas aí, ten que ser de fresco, ca peza fresquiña. Pero se un ten que remitilo a outro centro, esa peza, como se conserva perfectamente, se pode procesar un día, 2 días, ata 3 días, é esa peza en fresco metido en mel. E o patólogo chega a facer, a ver esta imaxe que ve aquí, que é diagnóstica de pemfigoide. E iso axuda o mel. E aquí o que vedes, pois é pel, é dermatoloxía, porque iso que intuides aí é unhas orías. E é tamén outes, por suposto. Así que moitas grazas a todos, e gracias a Dios. Escoítame, neno, deixa de chorar. Vou a túa cara o carón da miña, que axiña un conto para ti contar. Había un lugar lonxano, onde os homes tiñan bestas e cabalos, e vacas e bois, ovellas e cabras, e terras labradas onde traballar. Escoítame, neno, agora non durmas, que o berce está frío para teu deitar. Escoita este conto que vai rematar. En aquel lugar lonxano, un día de maio antra a carballeira, sonou un cantar. Son a semente do vindeiro mañán, que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. E así terán bestas e cabalos e vacas e bois, ovellas e cabras, e terras labradas onde traballar. Sempre cantra carballeira, sonou un cantar. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. E así terán bestas e cabalos e vacas e bois, ovellas e cabras, e terras labradas onde traballar. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son